a que las cartas falando da liña Maginot, unha forma de nomear a infamia, un tecido duro entre os dedos, fillos perdidos nos vieiros do mundo, simaxes que arden, a neve a cubrir os túmulos e os anos, camiñando por rúas frías onde xa nada se celebra, unha canción bella, sen consolo, aqueles versos de W. Owen en boca aínda da xente, para palpar con sono rostros, para gardar polas tardes, pola choiva. Podería ser iso, o territorio tépedo e perdido do fascinio. Vigo, Liverpool de Volvoreta Gris, na última sesión, para defendermos o corazón de tanta couza, das palabras pardas da pobreza. Falaban da verdade, pero era mellor fuxir de vez, non sentir no corazón aquel peso de frío como unha gara inmensa, como unha ferida sucia no alento, o tremor do outro inverno sen acougo. Atravesando unha cidade irreal, asolagada xa, iso podería ser a face cega dos outros, a rosa feita cinza, o domingo secando nos teus ollos como unha estrela de anís e de silencios interior. As horas daquel mundo, un mar en nós moi fondo, o basalto das cousas mostrándose, as angueiras, xentes perdidas ás beiras do pasado, regresando dos camposantos e das fábricas, falando aínda dos ausentes, na memoria das cousas devastadas. Podería ser iso, o sabor apagado do día que nos deixa, un tremor confuso de voces polos corredores. Nada adianta lamentar ese tempo de máscaras vacías. Esta casa, pois, será fechada outra volta.